Hoxe en Galegos no Mundo visitamos Glasgow, a cidade con máis vida de Escocia. Eso sí, en parte, polas súas 3 universidades onde estudian rapaces de toda Gran Bretaña e do mundo inteiro. Pero Glasgow tamén destaca pola súa impresionante arquitectura e pola súa xente que de verdade é encantadora. Imos coñecer esta cidade da man de algúns galegos que a coñecen moi ben. Esta semana en Galegos no Mundo, Glasgow. Aquí está o Duque de Wellington, que é o monumento máis curioso da cidade, porque ten un cono na cabeza. Bailades ben os dous? Bueno, ela bastante mellor que a min. Sí. Le enseñamos. Eu todavía estou aprendendo, son aprendiz. Outra cousa curiosa deste castelo é que neses traballos de reconstrucción atoparon un balón de fútbol, ¿no? O que os de Stirling decimos que é o balón de fútbol máis antigo do mundo. O que tedes aí é o edificio de química. O ano seguinte a que eu me fora, con un experimento reventaron a parte de arriba. E sabes, todo o mundo de compras o fin de semana e Glasgow sempre así, o fin de semana. E a cousa aquí é que, cando vas no bus, podes sentarte ao carón de alguén que non coñeces para nada. En 5 minutos sabes toda a vida. É estupendo, encántame. As universidades de Glasgow son famosas en todo o Reino Unido. Ata unha delas veo hai uns meses Bea Remeseiro, unha enxeñeira informática de Curtis. Boas tardes, Bea. Hola, rapaces, que tal? Pois son de Curtis, levo aquí 3 meses nada máis e viñen a facer unha estancia de investigación porque estou facendo a tese de doutoramento na Universidade da Coruña e me vienen a traballar aquí con xente dunha das 3 universidades de Glasgow. E que estudias? Pois estudiei enxeñería informática, estou facendo o doutorado en Ciencias da Computación e Inteligencia Artificial. E onde estamos agora mesmo? Pois ahora mesmo estamos en George Square, que é a praza maior da cidade. Está rodeada por estatuas de personaxes ilustres de Escocia e do Reino Unido, como por exemplo a Reina Victoria, que é a que está a cabalo ali. Ou xusto no centro, ese obelisco, pois é Walter Scott, que tamén é un personaxe famoso de Escocia. E ao fondo, o edificio que podemos ver é o edificio do Concello de Glasgow. A mediados de novembro fixeron unha festa aquí para anunciar o encendido da iluminación de Navidad e montaron pois a pista de xeo que podemos ver a xente patinando e demais atraccións de feira. Como vedes, celebran as Navidades por todo o alto. Bueno, pois isto é un monumento a todas as persoas de Glasgow que faleceron na Primeira e na Segunda Guerra Mundial. Vemos todas estas coronas de flores que se utilizan para honrar a todos os que morreron nesas guerras e nas posteriores. En estas datas, todos os seus familiares e amigos veñen a celebrarlo e poñen estas flores que vemos por aquí, as cruceciñas, con frases de recordo, incluso os seus nomes e cando faleceron. Bueno, pues os traigo aquí porque aquí está o Duque de Wellington, que é o monumento, se non máis famoso, polo menos o máis curioso da cidade, porque, como podes ver, ten un cono na cabeza. Conta a xente de aquí que fai uns 20 anos, un estudiante, despois de unha noite de festa, colleu un cono de tráfico porque esta zona de aquí estaban obras, subiu, o Duque lle colocou o cono. Ao día seguinte, pola mañá, as autoridades cando viron, inmediatamente o retiraron. Pero as noticias fixeronse eco do que había sucedido, nos xornais apareceron fotos e resultou gracioso e a esa mesma noite volveron a colocar o cono. Así noite tras noite, ata que ao final pois asumiron que debería de quedar o cono aí. Os xente de Glasgow está tan orgulloso do Duque de Wellington do cono que podes ver nas tendas de souvenirs camisetas, chapas, postais de todo co Duque de Wellington e o cono de sombreiro. Ahora, esa forma parte da identidade da cidade, non? Sí, ata tal punto que din que se eres moi afortunado podes visitar Glasgow e atopalo con 2 conos ou incluso con 3. E que máis temos aquí? Pois xusto detrás do Duque, aunque o Duque é máis importante, está a Galería de Arte Moderno, tamén chamada Goma,
É un museo, hai exposicións de pintura e esculturas, e o acceso ao museo, como a maioría dos museos de Glasgow, é gratis. Sí. É unha das cidades máis importantes da cultura a nivel de Escocia. Ten un montón de museos con accesos gratuitos, exhibicións, concertos, etc. Pois estamos en Buchanan Street, unha das calles máis comerciais e quizáis a máis concurrida de Glasgow. Nun extremo están Buchanan Galleries, que é un gran centro comercial, e no outro, xa as beiras do río Clyde, outro gran centro comercial. E no medio, tendas e máis tendas, restaurante, pubs. Así que todo o mundo de Escocia ven aquí a facer compras porque hai moitísima oferta. Do Reino Unido di que é a cidade con máis oferta despois de Londres e ademais é máis barato. Os fines de semana esta rúa está totalmente abarrotada de xente, non podes apenas camiñar. Agora se chega bastante, eh? Bueno, agora hai moita xente, pero nin a mitade da que poda haber pois, un sábado ou un domingo pola mañá. Wow. A tua vida aquí en Glasgow, que tal é, Xeral? Pois mira, como só estou aquí por 3 meses e teño que facer un montón de traballo relacionado ca miña tese, pois traballo bastantes horas ao día. E despois os fines de semana aproveito para viaxar por Escocia. Encántame viaxar, así que dedícome pois a ver un poquinho este país, a coñecelo un pouco. Ajá. Bueno, sei que non vas moito de tendas. Non, de tendas non moito. O que se pode, si, entrar e mirar, pero sobre todo esta zona é de tendas bastante caras. Ajá. Agora estamos en St. Enoch Square, no que celebran cada ano un mercadillo navideño. Hai máis de 50 postos onde podemos atopar produtos artesanais, de gastronomía de distintos países do mundo. E como vedes, pois aí, igual que en Buchanan Street, está cheo de xente comprando, comendo, que esas son horas. Carai. E que os prezos que? En Glasgow, Escocia en xeral, o nivel de vida é máis alto que en España, os precios en xeral son máis caros. Sí. E ademais está o cambio de moeda, a libra e o euro, pois a libra está un poquinho mellor que nós, así que tamén se nota o cambio. O sea que se os galegos vimos por aquí, estamos un poquinho apretados. Sí, hai que aforrar un poquinho antes de vir, tampouco demasiado, non é carísimo. Por exemplo, se vas ao súper a facer a compra, sí que se nota un poquinho máis caro, a carne de tenreira é máis cara, bastante máis cara que en España. Vea, que tal te levas co idioma escocés? Bueno, pois ahora un poquinho mellor que cando cheguei, porque a verdade é que falan bastante diferente e incluso aquí en Glasgow teñen o seu propio dialecto. O primer día que cheguei a Glasgow ao aeropuerto, collei un taxi para baixar ao centro, o taxista preguntoume algo, unha frase, non entendín ninguna palabra da frase. Dixen, estou en Escocia ou a onde viñen eu. Así que sabías inglés? Sí, sabía inglés, defendíame, non creía que non iba a ter problema, pero es que foi como se me falaran en ruso. Estamos no río Clyde, que divide a cidade en dous. Hacia aí teríamos o norte, esa zona de aí é o sur de Glasgow. Xusto detrás nos vemos o centro escocés de exhibicións e conferencias. E logo ali, sobre o río, vemos unha ponte bastante famosa que se chama o Arco do río Clyde e que foi construído para modernizar esta zona. Era unha zona na que antes había astilleiros, que é unha das principais industrias da cidade, pero fai uns anos, pois, cerráronse todos os astilleiros e agora están reformando e modernizando un pouco a zona. Isto é un edificio particular, non? Pois sí, ten así unha forma peculiar, de feito moitos aquí chamanlle o armadillo, polo aspecto que ten, que se parece ao animal. Bueno, Bea, pois toca despedirse. Moitísimas gracias por este paseo polo centro de Glasgow. Pois moitas gracias a vos por visitarme, por disfrutar desta tarde que o pasei moi ben. Sí. E hasta a próxima, se volves por Glasgow ou se non por Galicia. Pois claro, nos vemos nun dos dous sitios. Veña, pois ata sempre. A próxima. Chao. Julio leva 7 anos en Glasgow e ten unha empresa de servizos lingüísticos. Viaxa moito a Hamburgo para estar coa súa moza que vive ali, pero aínda así coñece a fondo a cidade. Con el iremos probar un kilt, a típica saia escocesa. Buenas tardes, Julio. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? David a Glasgow. Eu son de Vigo, vin aquí no 2005 por temas de pizarra galega. Co tema da caída do mercado da construcción no 2009, pois decidín dedicarme a outra das miñas facetas que son os idiomas, aproveitando que a miña titulación ten que ver con traducción, interpretación, filoloxía, pois adícome agora a traduccións a nivel mundial. Ah, moi ben. Que nos vas a ensinar?
Algo moi típico dos escoceses é a kilt, ou a falda escocesa, que non só é a saia, senón tamén é a camisa, unha chaqueta, os zapatos. Sí, esta é a tenda que os decía, como podes ver no escaparate, ese é o traxe completo, dende os zapatos ata a corbata. Diferentes colores dependen dos clans, cada clan ten o seu diseño de falda. Clan MacLeod, clan Wallace, clan McBride. Aquí tenemos algunhas das sayas típicas, dos kilts. Pero a tela se chama tartán. Tartán. Esa é a túa talla, non? Sí, esta é a parte de atrás, porque a parte de delante é a que ten sempre os pliegues. Isto, para que o usan hoxe en día? É para ocasións especiais, por exemplo, sobre todo bodas, ceas de fin de curso, ceas de empresa. E como a saya non ten bolsillos, pois para poder levar chaves, diñeiro, calquera cousa, eles levan estes como bolsiños, que van cunha cadeniña ao redor da cintura. Tamén teñen outros adornos que son estes, son como imperdibles, que son para a saya, para que non se abra. No calcetín levan este coitelo, é máis de adorno, non é realmente para usar, polo menos hoxe en día. E as chaquetas é curta, estilo toreira, como podes ver. E tamén temos o chaleco, con estes típicos botóns cadrados. Os bordados se teñen motivos celtas. Coa saya pode ser un poquinho máis informal, por exemplo, unha cea, pero se é unha boda ou unha cea moi formal, ou incluso se queres ir a ópera ou teatro, cosas así, levarían o traxe completo. Pois agora, despois das sayas, o que podemos facer é ir a un dos meus pubs preferidos aquí en Glasgow. Está por aquí? Sí, aquí mesmo. Este? Este mismo é. A xente de Gran Bretaña gusta de tomar unha cerveixa ou estar sempre cos amigos despois de traballar, antes de cear, que cean temprano sobre as 6 ou 7, e tamén despois. Vaya sitio. Sí, como podes ver por detalles, antiguamente era un banco, toda a decoración peculiar dos antigos bancos, todos os detalles das columnas, o teito, os debuxos. Por eso é un dos meus pubs preferidos aquí en Glasgow, porque para mí é un pub con carácter, ¿no? ben definido. Xa que estamos en Escocia e a cuna do whisky, pues podíamos pedir os whiskies. Pues veña. Venga, vamos lá. Que temos aquí, entón? Aquí temos un típico whisky escocés, E a cociña este, que? Podes elixir así a intensidade do whisky, se o queres máis forte ou máis suave, añadindo agua. Se lle bota auga ao whisky? Podes ter o totalmente puro, ou podes ir rebaixando o whisky un poquinho de agua. Bueno, así máis fácil, claro. Sí. A xente bebe moito whisky aquí? Sí, pero máis cervexa, diría que. Se queres beber rápido, coller o tono rápido, cervexa. Claro. Que o que máis te chama a atención aquí comparado con Galicia? O verán. O verán? O verán, porque aquí casi non hai verán. 18 grados, 17 é o normal, con chuvia incluída. En cambio en Galicia, hai chuvia en inverno, pero en verán sempre podes ir á praia. Aquí a praia hai algunhas, pero ninguén vai á praia. Bueno, agora despois de tomar aquí o whisky, vamos a ir ata o meu piso, así os ensino o meu apartamento. Aquí é moi típico usar o taxi para desplazarse de un lado para outro, sobre todo se tomas unha copa ou vas ao pub ou o que sexa, porque a policía é moi seria, sobre todo porque a policía non te pon a multa, tes que ir ao xuzgado a explicar ao xuez por que bebes e conduces. Entón teñen a nova lei que eres como un posible asesino. Sí. Que pode atropellar a alguén ou causar un accidente importante. Entón aquí son moi serios. Entón cando vas a tomar algo por aí, sempre todos sabemos a regra: deixa o coche, Colle taxi. Pues xa chegamos, onde está a casa? Sí, xa estamos aquí na rúa onde eu vivo. Esa é no terceiro piso, aí onde vedes a luz. É un dos típicos edificios de hai 200 anos que teñen o típico salón que ten 3 ventás. Que levas moito tempo vivindo aquí? Non, máis ou menos un ano. A maioría dos edificios na cidade, os apartamentos de alquiler son deste tipo. A xente de Escocia gosta de que os edificios sexan clásicos, antigos. Choca un pouquiño ao principio, pero... Ok, adiante. Como na vosa casa. Os presento aquí a Patricia, a miña parella. Hola, Patricia. Hola. ¿Habla español? ¿Es española? Sí, es colombiana. Ah, colombiana. Ah, qué bueno. Pues bueno, es bonita, Acolledora. ¿Vivides xuntos?
Sí, estamos un tempo aquí en Escocia, un tempo tamén en Alemania, en Hamburgo. E como vos coñecestes? Pois no 2009 fun cun amigo co que tamén comparto piso aquí. Nunha das visitas que fixemos fomos a unha festa colombiana. Entón é cando coñecen a ela. Podo cotillar un pouco e preguntarche canto che costou o alquiler da casa para que a xente sepa os prezos da casa? Normalmente, este é un piso típico de 2 habitacións. O precio normal en Glasgow suele estar entre 4 ou 5 contos máis baratos, 600, 700 os máis caros. Este é de gama media, o sea, está sobre uns 500 o mes. Estamos falando de libras. Libras, 5.000 libras é o que é o alquiler. Na cultura escocesa o tema da cociña non é algo tan importante para eles. Normalmente as cociñas son pequenas. Como a dona do piso e o seu marido de cociñeiro, o que fixeron é o baño, que originariamente estaba aquí, é típico destes edificios antigos, que é o que se chama un baño túnel, que é alongado, non? Entón, eles o que faceron é, como aquí hai máis espacio e hai luz porque hai ventana, puxeron aquí a cociña e o que sería a cociña a converteron en baño, porque claro, é pequena, non ten ventá. Porque a xente aquí non cociña. No, a hora de comer o típico é tomar comer un sándwich. Esta é o que se chama unha habitación doble, porque pode ter unha cama máis grande. Sempre distinguen entre habitación simple ou habitación doble. Unha habitación doble significa que cabe ben unha cama de matrimonio, con espacio para moverte e todo o demais. Tamén utilizo de oficina. Moi ben, pois xa que agora xa que cotillamos xa podemos ir a bailar, non? Sí, claro. Pois ben, vamos. Bailades ben os dous? Bueno, ela bastante mellor que a min. Sí. Le he enseñado mucho. Eu todavía estou aprendiz. Este é outro dos meus sitios preferidos aquí en Glasgow. É un edificio tamén ben interesante. Ten así como motivos florais na fachada. E arriba hai como un pavo real en metal, ben bonito. Aquí onde imos bailar? Aquí é onde ides bailar, ¿no? Hai un restaurante catalán que se chama o Barça e ali fan as festas, casi todos os xoves. Y este es el sitio donde bailan salsa, donde me gusta bailar con mi cariñito. Festa latina, donde nos sentamos tanto españoles como escoceses que queren bailar e falar un poquinho en español. O sea, que tamén veñen escoceses, xente de aquí. Sí, porque van a clases de baile e tamén aprenderon español ou van a España de vacacións ou de vez en cando e queren seguir en contacto coa cultura hispana. Sí, aquí a maestra. Más yo que él, ¿o qué? Bueno, rapaces, para nos toca marchar e para vos toca seguir a festa, ¿no? Seguimos de festa. Veña. Chao. Pamela é da Coruña e leva case 11 anos en Glasgow. Traballa de radiofísica hospitalaria e con ela coñeceremos o famoso campus universitario onde estudou. Buenos días, Pamela. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Esta é Emilia, a miña filla, que ten 13 meses agora mesmo. Hola, Emilia. ¿Qué tal? Pois eu son da Coruña, levo aquí 11 anos, traballo no Centro Oncolóxico de Radiofísica Hospitalaria. Pois isto é o West End, que é máis ou menos o que sería o casco antigo de Glasgow. Os edificios podese ver que son case todos residenciais do principios do 19. Se miras aos lados tamén vese edificios así novos. Cando chegou a Primeira Guerra Mundial, pois foi unha das máis bombardeadas. Entón, hai zonas donde hubo un burato e tivose que encher con outro edificio. Podedes ver que hai diferentes colores e diferentes calidades de construcción. Isto é porque esta zona está entre as máis caras e as máis baratas para vivir ao mesmo tempo. Hai pisos de estudiantes de renta baixa, os que se ven un poquito máis bellos, e hai casonas que é todo o contrario, onde viven os profesores e a xente máis adinerada da cidade. Esas sí están moi ben mantidas e son preciosas por dentro. A rúa que teño detrás é Aston Lane, que está xa moi pretiño da universidade, é bastante pintoresca. É un bo exemplo do que é realmente o West End. Por exemplo, o Beacon's Cheap é un dos máis caros da cidade,
onde van os profesores da universidade. Se vais un poquinho máis para adelante, pois hai hamburgueserías, pubs, sitios xa máis propios dos estudantes moito máis baratos. Esta é a Universidade de Glasgow, unha das 3 universidades da cidade de Glasgow. Unha das 4 máis antigas do Reino Unido, despois de Cambridge, Oxford e St. Andrews. Data de 1451. Isto é xa na universidade, no campus no que é a zona máis ou menos de ciencias. Este é o que fora meu edificio, o de física. Porque ti estudiaches aquí, entón? Sí, eu fixen a carreira aquí. Esta foi realmente a miña casa. Tiñamos accesos 24 horas, os profesores, sempre que tiñamos algún problema, respondían. Na parte de arriba, na máis alta, tiñamos un microondas. Un de nós iba ao supermercado, collía a comida preparada, facíase no microondas de aí arriba e estudiábamos todos xuntos. Teño moi bons recordos, lembranzas de aquí. Sí, parece que te emociona incluso, Está ben. É todo un luxo poder decir que estiveches aquí. O nombre do edificio é o Kelvin Building. Kelvin foi o que inventou a famosa escala Kelvin do cero absoluto e traballou aquí. O que tedes aí é o edificio de química. O ano seguinte a que eu me fora, con un experimento reventaron a parte de arriba. Ah, moi ben, pero... Con gases. No 2004, o de al lado, o de botánica, ardeu. E tiveron que remodelarlo completo. O sea que un estoupou e outro ardeu. Sí. Pamela, que é o que te trouxo a Glasgow? Estudar. Quería facer física, sabía que había bastante xente que non a terminaba. Digo, se veño aquí e non me gusta, alo menos non perdín todo o ano, aprendín algo de inglés. Acabei a carreira, encontrar traballo sin experiencia en Glasgow foi bastante difícil. Entón, tive que marchar e voltar cando tiña un poquinho máis de experiencia. Moi ben. E o teu marido coñecéchelo aquí en... Sí. Xa cando volviches despois? Meu compañeiro foi á Facultade de Química que reventou. Ah, pero non foi el, non? O que reventou. Unha das diferencias o que chaman as antigas universidades escocesas, ou que as diferencia de outras incluso inglesas, é que os estudiantes ten un sitio no Concello de Administración. Eu estaba en física, o profesor que nos daba detectores de radiación timos un problema co el e o ano seguinte xa non deu clases. Investigou, porque era moi bo investigador, pero sacaron no das clases. Querías volver a Glasgow e volviches. Sí. Que tal de vida na cidade? Moi ben. Todo o que esperaba e máis. E veñen moito de alá ou Basti a Galicia? Sí? Sí, eu procuro ir 3 veces ao ano e despois a miña familia, pois xa despois de 11 anos tengo o camiño moi ben aprendido. Sí, non? Pois veña, ata sempre. Chao. Chao. Moi preto de Glasgow está Stirling, un lugar precioso que desprende historia por todos os recunchos. Aquí está o monumento a William Wallace, o famoso heroe da película Braveheart. E aquí tamén vive Xavier, un consultor web que leva 6 anos en Escocia. Bos días, Xavi. Que tal? Benvidos. Benvidos a Escocia. Onde nacín en Ourense. Levo aquí 6 anos, un mes e 29 días.
Son consultor, máis ou menos. Teño unha empresa en Galicia e teño outra empresa aquí. Estamos en Stirling, estamos na zona do 19, digamos, do século XIX de Stirling, cando Stirling é a capital da minería desta comarca toda, e as casas que temos por aquí pois son do século XIX. Se subimos a montaña, o outeiriño este que temos aquí, iremos á zona máis medieval, máis antiga, e, digamos, máis históricamente valiosa de Stirling. Pois veña, vamos, non? Veña. Como que recordas os días que levas aquí? Porque foi un día moi afortunado na miña vida. Si, tive moita sorte de caer aquí, cambioume por completo a vida, e tamén descubrín que este era o país onde quería estar, non? Eu viví 30 anos moi feliz en Galicia, pero cando cheguei aquí dixe, no, isto é realmente o meu país, isto é o que encaixa comigo, que a miña forma de ser. E que te trouxe aquí en concreto? Pois aquí vim dar clase de galego. Sí? Este sitio é unha vila moi pequeniña, pois máis ou menos do tamaño de Carballo, pero ten universidade, e aquí hubo un momento no que se deu clase de galego nesa universidade, e, bueno, pois eu fui o profe aquí. Bueno, pois ese señor que está aí vestido de romano é a persoa máis importante desta vila, e que si Stirling é coñecido no mundo é grazas a este señor. Ese señor é William Wallace, é dos que empezan a reunir aos nobres escoceses e darlle un sentido de Escocia a isto, non? O podemos facer é subir cara ao castelo, que é un castelo renacentista, e vemos un par de cousas interesantes polo camiño, se vos parece. Perfecto. Pois imos algo. Isto que vedes aí, con esa cúpula de cobre, é un observatorio que estaba no instituto. Ese edificio antes era o primeiro instituto de bacharelato que houve aquí en Stirling, e dentro do instituto pois construiu un observatorio astronómico. Eran momentos nos que Stirling era próspero gracias á minería, había diñeiro, e pois permitíanse estas cousas, non? Entón, agora é un hotel, e os propietarios do hotel teñen que deixar paso aos veciños de Stirling, cando van mirar as estrelas, teñen que deixarles paso para que suban ata esa cúpula onde está o observatorio. Bueno, o sea que funciona, sigue funcionando. Sí, sigue funcionando como observatorio, sí. E esa igrexa que tedes no fondo é a igrexa da Santa Cruz, e chamase así porque hai un anaquiño de madeira que supostamente era da cruz de Xesucristo. Sí. Eu creo que se xuntan todos os anaquiños de madeira da cruz de Xesucristo debe dar para un bosque inteiro de piñeiros solo de cachiños de cruz, pero a min casi este sitio o que das vistas mellores de Stirling, ou quizás o que máis me gusta, estamos na esplanada do castelo. Esa ponte que está aí é a ponte da batalla de William Wallace, e o monumento que está ali naquel monte é o monumento de William Wallace. Entón o que fixo nesa ponte, onde está esa ponte, que para calquera de Ourense pois é emocionante, non? Había unha ponte de madeira, e William Wallace mandoulles aos seus soldados que cortasen a ponte de madeira, pero non completamente, quedase un pouquiño sin cortar, non? Entón, cando os ingleses empezaron a cruzar, e cando viu que había xa suficientes ingleses dun lado do río, fixo sonar un corno, entón que estaban debaixo da ponte dixeron, é o momento, cortaron o que quedaba da ponte, caeu a ponte ao río, e o exército inglés quedou dividido. Do lado que estaba William Wallace atacou e venceunos, e iso foi a batalla máis importante de William Wallace, que non ten nada que ver co que se conta na película, pero iso é a maxia do cine. Isto é o castelo de Stirling. A xente que ven aquí sempre di, bueno, este castelo por que o pintaron de amarelo? A cor é a original. Nos traballos de reconstrucción viron un pano de parede que conservaba algúns trociños de pintura original. Entón, a partir de aí, reconstruíron todo. Outra cousa curiosa deste castelo é que neses traballos de reconstrucción atoparon un balón de fútbol, non? O que os de Stirling decimos que é o balón de fútbol máis antigo do mundo. De que época é ese balón? Da mesma época que María Stuart, principios do 15. Alguén que embarcou o balón detrás dun muro, e ali quedou o balón hasta que o recolleron 500 anos despois. Efectivamente, nos traballos de reconstrucción. A lei da botella non a sabían e quedou aí sin aplicar, non? Con que lei da botella? El que la tiraba por ella. É así. Xavi, conta a vida aquí.
Vin aquí a vida gusta moitísimo. Eu, cando cheguei aquí, o que vin foi que este país era exactamente o que encaixaba comigo, non? A miña forma de ser. Gústame que os buses cheguen a hora, que haxa trens, gústame moito andar en bici, por exemplo. E tamén, bueno, gústame un pouco a convivencia da xente, a forma, digamos, de como se entende aquí a democracia, a cooperación entre a xente, non? Cando eu percibo agora a política en España é como se fora un Celta Dep, non? Os outros e os meus, non? E aquí é un pouco máis plural, eso a min gusta moito. O que temos aquí nesta sala é o Facebook do rei Xacobe V, non? O que facía con todos estes debuxos que tiña no teito, estes gravados na madeira, era dicir con cantos reis e persoas do mundo do seu tempo estaba relacionado, non? Entón, pois aí está Enrique VIII, está tamén Carlos I de España e V de Alemania. E o que quería dicir, bueno, estes chicos son parentes meus, o sea que eu son unha persoa de moita importancia. Era o seu tabuleiro, non? O seu de amigos. Pois aquí a xente que viña a visitar a raíña o castelo, viña dende fora e iba avanzando sala a sala. A xente normal quedaba aquí, a xente que tiña, digamos, máis importancia chegaba ata esta sala, que é a sala do trono, aquí onde están os tapices, e os que realmente xa tiñan moitísimo contacto ca raíña, que eran da súa propia familia, eran os que podían pasar á habitación, digamos, privada da raíña, non? O dormitorio da raíña. Aquí é onde se atopou, nos muros desta habitación, desatopou o balón ese, non? O balón que en teoría xogaba María Stuart, María a raíña de Escocia. Dicían que poñían os gardas, non? Que utilizaban as lanzas dos gardas para facer a portería. Que o que máis te chamou a atención cando chegaches aquí por primeira vez? Me chamou a atención, ainda me chamou a atención a amabilidade da xente, non? O sorriso de polas mañás dos descoñecidos, por favor, grazas, bons días, todo ese tipo de cousas poden parecer chorradas, pero fanlle a unha vida moito mellor, moito máis feliz. É moito máis fácil vivir nun sitio onde a xente toda che di bons días, onde sempre che din grazas, onde sempre che din por favor, ese tipo de cousas axuda moito a levar a vida, Onde estamos agora, Xavi? Pois agora estamos ao pé do monumento a William Wallace, que é un dos monumentos máis recoñecibles de Stirling e quizás de toda a Escocia, que é iso que temos aí, é un monumento o ben que o fixo William Wallace, pero non vimos o monumento porque xa chegou de monumentos por hoxe. Imos a esta tenda que é a miña tenda de bicis e deixei a bicicleta mañana aquí esta mañán e vou recoller. Pois veña, vamos. Que é o teu medio de transporte, non? Sí, eu aquí móvome sempre en bicicleta e en tren, porque podo meter a bicicleta en todos os trens. Non hai ningún tren no que non poida meter a bicicleta. A bicicleta permíteme aforrar pois o que costa un coche o ano. E iso é moito diñeiro, claro. Thank you very much. Ok, thank you, bye-bye. Bueno, pois xa motorizado de novo. Xa vou motorizado, xa vou co guiador máis corto, que necesitaba. Moi ben. Bueno, pois toca despedirse. Ide con cuidado, saudademe sempre, cando me vexades, vale? Foi un placer, Xavi? Pasadeo ben en Escocia, os días que vos quedan, e disfrutar deste país que é moi bonito. Moi ben, pois nada, disfruta ti tamén. Vale, chao. Ata sempre, chao. Glasgow é unha cidade moi famosa polo seu moderno patrimonio arquitectónico. A mellor maneira de coñecelo é facerse acompañar por Isabel e Clara, dúas irmás arquitectas de Lugo que xa levan 17 anos en Glasgow. Hola, bons días. ¿Qué tal? Bons días, ¿qué tal? Somos de Lugo, llevamos aquí, eu levo aquí desde o 95, o sea, 17 anos, ela leva desde el 97. He vuelto a España a estudiar algunas veces, pero desde el 97, la primera vez que vine.
As dúas irmás, arquitectas... Arquitectas, sí. Somos simétricas, paralelas. Traballamos xuntas na mesma oficina de arquitectura, no mesmo estudio. Eu, además, dou clases unha vez a semana a estudiantes de primeiro de carrera. Esta escola é a Escola de Arte, diseñada por Charles Rennie Mackintosh. Fue construida en la primera parte en 1907 y la segunda en 1909. Es uno de los edificios más importantes de Escocia, no solamente de Glasgow. Ah, sí? Entonces o galego un poquillo olvidado, ¿no? Sí, un poquillo, sí. Lo voy a intentar, pero me cuesta moito, sí. ¿No lo ensinades, entón? Sí, claro que sí, encantadas. Venides, vamos. Oh, hello, Carrie. É unha antiga estudante mía. Ah, sí? Sí, de arquitectura. Que nos queredes enseñar? Nos queredes enseñar, esta é a escalera que conecta coa entrada, e aí está a oficina da directora da escuela. Cando estás na fachada de fora se ve un balcón, e o único balcón que hai en toda a fachada é a oficina do director. Agora é unha directora. E aquí para baixo é moi bonito porque se ve a escalera, como conecta as tres plantas e como a caseta do garda flota en medio da escalera. Podedes ver, a biblioteca é un espacio increíble. O concepto da biblioteca era como se fuese un claro no medio dun bosque, entón los lados tienen estas columnas que son tan altas, pero tamén hai columnas nas mezaninas, entón logo es como que atravesas el bosque e llegas al claro donde está el espacio, o espacio máis especial. Tamén hai que importante notar que las dúas plantas que están encima nuestras están colgadas, suspendidas desde una planta más arriba para que esas ventanas puedan correr a las tres plantas. Es un espacio muy especial. Clara, que toda esta marea de xente? Pois nada, aquí estamos 3 semanas para Navidades e xa veis, todo o mundo de compras, o fin de semana, Glasgow sempre así, o fin de semana. Ven moita xente do norte de Escocia solo a comprar os fines de semana. Increíble. Sí, ¿Y ahora qué facemos? ¿Está tu hermana esperándonos? Está aí esperándonos en el coche. Pues venga, imos para lá, sí. Venga. Away, baby, let's go! Estamos na necrópolis, aquí está la catedral católica de Glasgow. Es un cementerio victoriano, es el primer cementerio privado. Glasgow, Edimburgo era un sitio donde había muchísima investigación médica, y entonces había un problema que robaban cadáveres, ¿no? para la investigación. Y cuando se inauguró la necrópolis, pensaron que la tenían que cerrar las tumbas en catacumbas para preservar los cadáveres. Pero bueno, cambió la ley y finalmente pues consiguieron un suministro de cadáveres por otros métodos legales y entonces pudieron hacer cada uno pues su lápida y hacerlo de otra manera. Por eso la tenemos casi como un parque, como es ahora, ¿no? Estamos na miña casa, aquí onde vivo eu e os meus 2 canes. E ti vives nun así tamén ou que? No, eu vivo nun piso no centro da cidade. Hola, chicos. Ay, ya me he tirado todo. A ver. Benito, hola. Hola, chicos. Hola. Así que estos son, ¿cómo se llaman? Este es Haggis, el pequeñajo, el travieso. Este es Curro. Qué lindo. El más mimosiño de los dos. ¿Esta casa é alquilada ou é comprada? É comprada. Comprachela? Sí, con unha hipoteca. E costou 170.000 libras. 240.000 euros. Aquí as casas son moi caras. O jardín, venir.
Desde aquí a cociña, ¿no? Sí, a cociña. Cuidado que resbala muchísimo, ¿eh? ¿Y qué tal la vida en xeral en Glasgow? Bien, a mí me ha tratado muy bien, la verdad. He tenido siempre trabajo, la verdad que tuve mucha suerte, porque ahora mismo hay muy poco trabajo de arquitecto en Glasgow. Porque las dos tenemos muchísima suerte. Yo estoy de empleada, además. Porque a idea de vir a Glasgow, como surgiu? Vinimos a Glasgow porque eu vine a facer un curso de inglés de 2 meses, cuando acabé COU. Fixe o cursillo y fui a ver a universidade y me gustó mucho. Ya tenía plaza en La Coruña para hacer arquitectura y decidí quedarme. E detrás veo a tu irmá? Sí, a miña irmá vino 2 anos despois. Y llevo aquí sin irme a España desde el 2003, ahora. Estamos aquí en el distrito financiero de Glasgow. Este es un edificio que es de la oficina de donde trabajó Isabel un tiempo. En Glasgow le llaman el edificio de papel albal porque está hecho de una cobertura de titanio muy brillante y además como que se queda como muy arrugada y tiene un aspecto pues eso, de papel albal. La gente de Glasgow les gusta mucho ponerle motes a los edificios, a los puentes, etc. Son muy cachondos, sí. Este edificio fue el primer edificio que construí cuando empecé a trabajar. Trabajé en él 2 o 3 años, es un edificio de oficinas de categoría A, que son las oficinas como de más lujo. ¿Y qué se siente caminando por un sitio y viendo un edificio que fixetes vos? Es un sentimiento increíble, ¿verdad? Sí, sobre todo de un trabajo bien hecho. La verdad que da orgullo cuando sabes además que el proyecto así lo habían recibido, que la gente que lo estaba utilizando le gusta. Entonces da mucho orgullo, la verdad. Es como una fantasía de juventud hecha realidad. Es como, sí, es... Rapazas, chegou o momento de despedirse. Pues sí. Pues la verdad que sí, ha sido un placer llevaros por Glasgow. Espero que os haya gustado. Pues hasta siempre. Venga, hasta siempre. Adiós. Hasta luego. Noelia é de Foz e hai 10 anos veu de visita a Glasgow. Aquí coñeceu o seu marido e xa non deu marchado. Casou e tivo 2 fillas. Con ela iremos ao Barras Market, un mercado peculiar no que podemos atopar de todo. Bos días, Noelia. Hola, bos días, benvidos a Glasgow. Nacín na Coruña, pero vivín casi toda a miña vida en Foz, en Lugo. Levo 10 anos xa aquí. Son traductora para páxinas web. Ah, sí? Son ama de casa tamén, teño 3 fillas. Carai, ese é o traballo máis duro, Sí, bastante, sí. Así que fago as traduccións cando teño tempo. Cando te deixan. Sí, exactamente. Moi ben. E onde estamos? Estamos no Parque Kelvingrove. Este é un parque que se abriu a mediados do século XIX. É enorme, é precioso. Fíxose para as clases medias. Todo empezou cos barcos no río Clyde. Noelia, sempre fai un frío que mete medo? Casi sempre. Sí, creo que tivemos como unha semana de calor este ano. Sí? Nada máis, sí. Vin no 2002 por unha aventura. Estaba vivindo en Madrid por 3 anos. Dixen, bueno, estou bastante aburrida, así que vou coller a mochila, un pouco de diñeiro e un avión. É o que fixen. Vin para aquí, despois coñecín o pai das miñas fillas e quedeime. E que cousas che gustan de aquí? Encántame a xente. Cando vas no bus, podes sentarte ao carón de alguén que non coñeces para nada. En 5 minutos sabes toda a vida. Sí? É estupendo. Encántame o que é a cultura celta. As gaitas, os homes coas faldas, aínda que fai moito frío, aínda as levan. E non levan nada por debaixo, como din? Os solteiros non levan nada e os casados sí que levan. E iso? Pois supoño que será para os pretendientes. Entón a túa parella é escocesa? No, ela é inglés. Teño 2 fillas e unha fillastra. Ela ten 14 anos e as miñas fillas son Sabela, que ten 8 anos, e Uxía, que ten 6. Que é o que máis botas de menos? Boto moito de menos a comida. Sí? Sí, o pulpo. O pulpo? Sí. Aquí non hai. Cando fun preguntar por el
na pescadería, puxeronme unha cara, como dicindo que me estás preguntando ti, pero ti comes eso. Sí. Noelia, agora que facemos? Porque estamos agora na zona oeste, non? Estamos na zona oeste, que esta é a zona con máis diñeiro. Ah, sí. Imos agora á zona con menos diñeiro. Veña, vamos. Pois esta é a zona do Varas, é unha zona de Glasgow que é máis humilde. Como podes ver, hai moitos bares do Celtic. Aquí hai dous equipos de fútbol que son máis importantes. Un é o Celtic, que esta zona é católica. Despois tes o Rangers, que é o protestante. E que temos aquí? Que é isto? Isto é o Barrowland. Isto construíuse nos anos 30. É unha sala de concertos e baile bastante icónico para a cidade. O dous, Robbie Williams, estiveron tocando aquí. E aquí temos o mercado, non? Sí, aquí temos o Varas, creouse nos anos 20. Este mercado é máis para a xente traballadora. Como podes ver, ten moitas cousas de segunda mano. Para dicirche a verdade, había moita máis vida. Fai como uns 4 anos. Había xente vendendo cousas que non deberían, cousas ilegales, copias. Este, un señor que se chama... I love it when men sing to me. Este señor chamase Tony Hamilton. Leva nesta tenda 6 anos. Estaba me dicindo o que as faldas, se alquilas, recoméndanche que te poñas algo por debaixo, obviamente, porque é moito máis caro lavalas. Mira, aí temos un que está levando. É bastante... Levará ou non levará? Non lle vou preguntar. No, eche cuecheas. No, é de que non é de boa educación preguntarlles. Así que non lle vai preguntar. Tamén é verdade. Because you just get told lies then, no me? Que senón vai che dicir mentiras, de todas maneiras. You can say what you want, but it won't change my mind. I feel the same about you. And you can tell me your reasons, but it won't change my feelings. I feel the same about you. Yeah, you can say what you want. Que facemos agora, Noelia? Imos probar algo moi tradicional de Escocia, que é a haggis. Está feita de intestinos, tripas, cousas desas. Isto que é? Isto é a haggis. Así que vos aproveite. Isto é moi típico. Está bo. Gústete. Sí, está bo. Que aproveite todo para ti. Con tal de escoitar que son tripas, xa dame o mesmo que sexa. Que son vísceras en xeral, non? Sí. Corazón, fígado e todo eso. Sí, todo eso, sí. Ata logo a todo o mundo, como din aquí, toquen. A comer. Pois ben, a comer. Ahora non quero. Ahora non quero, claro, bueno, a nena non quere agora. Galegos no mundo, nocidos a Glasgow. Encántame a cousa de que os homes levan as faldas as gaitas. Esta flipe la cámara y ya se pasa. Ahora que está despierta. Esta é verdad. Claro, gustan as faldas dos homes e as gaitas.